Os ciclistas son, xunto cos peóns, os usuarios máis vulnerables da estrada, unha perigosidade que se multiplica exponencialmente cando os condutores de vehículos de 4 rodas cometen imprudencias, como puido ser neste caso de Mondariz. Imos ver de seguida algunhas delas, gravadas ademais dende as propias bicis. Camión turismo e o ciclista sen apenas distancia é a temeridade máis repetida e tamén a que os fai máis vulnerables. De entrada xa te desconcentra un pouco esa fijación que vas atento á estrada e se un coche te pasa a ras a unha velocidade pois superior, por exemplo, a 30 km/h, vas notar unha vibración que non tes por que sufrir. A norma é sinxela e clara. Da distancia de 1,5 metros podendo invadir o carril contrario, inda que este previo adelantamento, sempre e cando non haxa curvas nin nada que impida a visibilidade de cara a seguridade a todos os demais. Unha distancia curta que non se respeta, fartos de sufrilo quixeron representalo con este espantamoscas, neste caso como espantacoches. Poñamos na bicicleta como para que fixese efecto ese matamoscas nalgún caso ten partido pola metade, tirado o ciclista do seu propio vehículo a estrada e incluso houve un alumno que faleceu. Pero ollo, porque distancia de seguridade sí, pero adiantando cando se pode, porque ir chupando roda tamén os pon en perigo. Non adiantarnos por medo a facelo mal e moitas veces crean un atasco brutal con 40 coches encabronados detrás e logo é peor porque logo empezan a adiantar todos un detrás de outro e sí que é igual de perigoso. Desesperan especialmente cando van en grupo, pero xustifícanse. E por que van a par, van de charleta, van molestando? Non, o que van é sendo máis visibles para que se ti ves co coche detrás, se ves a unha persoa, ao mellor hai unha ristra de ciclistas e non os miras, pero nun descenso prolongado ou cando vas circulando, podes ir de a dous para que ocupes, digamos, o mesmo volumen que un vehículo. Tiran de cámara como posible proba en caso de accidente, pero tamén para concienciar, porque hai situacións que son de ver para crer.